Bueno, bos días a todas, a todos, a todes. Chegamos até aquí, parece mentira, pero chegamos. A esperanza é moito máis ca unha promesa, sempre Begoña. Eu tiña aquí un pequeno texto que non vou ler porque o tempo é o que manda, sou presentar as dúas poñentes, reafirmarme que o que fixo a equipa de Carme Adán e máis Monse Fajardo estes días foi extraordinario, está ali á vista, e felices de chegar até aquí, cansas, pero ca esperanza absolutamente posta, porque imos estar onde teñamos que estar, imos acadar o espazo público de novo, como se dixo antes. Ninguén vai arriar ningunha bandeira, se poñan como se poñan, e volveremos ás rúas. Entón, vou falar destas dúas mozas que xa a súa presenza nos fala de que temos quen nos siga, non? Ou seja, hai quen siga con todo isto, xa veñen seguindo dende hai tempo. Non sei se tedes un orde para empezar, ela. Bueno, pois Deixe Alcalde Monteagudo é unha activista feminista, fundadora e presidenta dende o ano 2012 da Asociación O Soño de Lilith e impulsora de Festivala, do que nos vai falar. Festivala Mulleres Creando, un evento pioneiro centrado na creación e visibilización das mulleres e na reflexión arredor de temáticas transversais, como resposta á desigualdade existente nos festivais de música, como ben sabemos, e nos eventos culturais. É mestra con especialidade en pedagogía terapéutica e música xente de igualdade e conta con formación específica en igualdade afectivo-sexual no espectro autista e outras neurodiverxencias. Formou parte dun equipo de traballo sobre violencia de xénero e menores na Universidade de Vigo. Actualmente tamén preside a PAIOGA, Asociación Profesional de Axentes de Igualdade de Oportunidades Galega, onde traballa pola defensa e recoñecemento da profesión e, ademais, compaxina a docencia con faladoiros, formación en igualdade, atención en puntos lila, creación de materiais didácticos, elaboración de plans de igualdades municipais e iniciativas culturais comunitarias como esta tan interesante da que nos vai falar agora. Ola, moitas grazas. Bueno, eu a verdade é que cando recibín a invitación non pude estar máis que agradecida, pero en realidade, aínda que é a segunda vez que veño ao Consello da Cultura Galega, non entendo moi ben que fai un perfil como a min, porque, bueno, eu vou vos a falar desta etapa, pero dende unha perspectiva de activismo feminista local, dunha vila mediana, que é bastante diferente, o mellor, ao que, bueno, o que é mainstream. Entón, por que falar disto hoxe? Por que é importante falar destes últimos anos? Por que é importante falar de feminismo? Aínda que todas sabemos de que por que é importante, sí que hai que recalcar que as violencias machistas siguen presentes nos diferentes ámbitos, que a pesar de que nos intenten falar de casos illados, se trata de casos estruturais. Eh, Bueno, máis que nada para evitar este tipo de cuestionamentos que se fan ás veces de e se chega a ser ao revés, claro, pero que non é unha cuestión persoal, é unha cuestión de estrutura. E que o feminismo non é unha moda, vemos que estamos facendo un percorrido dos 50 anos e que se trata dun movimento político e social transformador. E que sin activismo, que é o que veño a defender hoxe aquí, non existe un cambio estrutural, non existe un cambio legislativo, nin un cambio institucional. Ao final o activismo é o que move. Entón, cando falamos de feminismo, que é o feminismo, a mí gusta poñer esta imaxe dunha manifestación na que aparece, pois, bueno, aparecemos varias compañeiras, pois, de diferentes idades, con diferentes ideoloxías, e, de feito, falamos de... a mí gusta falar de feminismo. Sei que é algo que hai a xente que lle incomoda cando falamos de feminismos, porque entende que o feminismo debe ser único. E sí que o obxectivo e o fin pode ser
o mesmo, pero as maneiras de chegar e as maneiras de entender o feminismo van a ser diferentes. Entón, pois poño aquí diferentes definicións, pois de distintas etapas, distintas referentes para min, do que me gustaría destacar que o feminismo é unha forma de vivir individualmente, pero de loitar colectivamente, que debe ser antirracista, anticapitalista, inclusivo e que debe loitar por unha igualdade real. E que, bueno, está en contra da explotación sexista e da opresión, pero que consiste en cuestionar, como di Judith Butler, todas as normas que rixen a vida das persoas e todas as que limitan a liberdade das persoas. E por que o activismo é clave? Pois porque visibiliza, porque nomea, porque acompaña, porque fai rede tamén, porque presiona, transforma as leis, como falei antes, e tamén as mentalidades. Centrándonos no feminismo galego, pois creo que o que máis define o feminismo galego é que é unha acción colectiva organizada, que ten incidencia na vida política. Ademais, creo que é unha transformación cultural en todos os eidos, non só polo que veño, bueno, a nomear hoxe, que é un dos nosos proxectos, sino en todos os ámbitos culturais creo que o feminismo ten moitísimo peso e é unha fonte de produción de coñecemento. Entón, como decían as compañeiras, viñamos o 2018, dende logo, que é o mellor ano para comezar. Vimos do movemento global do Me Too, pois bueno, xa non vou nomear todo o que dixeron as compañeiras anteriormente, e no 2018 existe ese gran estoupido do 8 de marzo, recordades que enchemos as rúas, eran manifestacións unitarias nese momento, a Asamblea de Galegas 8M, pois, bueno, despois do ano 2012, do Tren da Liberdade, etc., creouse unha rede en Galicia, que era a Asambleas Galegas 8M, que recorrimos distintos puntos para intentar tamén non centralizar todo en Compostela, e fixemos manifestacións unitarias en Lugo, en Vigo e en diferentes espacios. E para nós este ano foi un ano clave para o feminismo en xeral. Creouse esa coñecida, o tivo máis forte esa folga de mulleres, que non era só unha folga laboral, tamén foi unha folga de coidados estudiantil, e o que nos demostrou é que se as mulleres paran, o mundo para. Empezou a poñerse o foco nos coidados, empezamos a poñer os coidados no centro, moitas veces ata ese momento se rexeitaban os coidados como algo que deberíamos evitar e por primeira vez empezou a decirse que sen coidados non hai vida e que son a base da estrutura. As manifestacións eran multitudinarias e coincide coa sentenza da manada, que foi algo que mobilizou porque puxo de manifesto pois algo que xa sabíamos, non? Que teñamos un sistema xudicial que estaba podrido. E algo que, aínda que sempre puxemos de manifesto pois nas concentracións, nos propios manifestos, sí que é certo que foi moi evidente que tiñamos que ter un cambio legislativo. Anos despois, coa aprobación do Solo Si é Si, que xa chegaremos aí, vimos como incluso se aproveitou esta modificación de lei para o propio sistema volver outra vez a favorecer o patriarcado. Entón, ano 2018, sentencia da manada, ano 2019 e 2020 foi unha consolidación do movemento. Era un momento no que tiñamos moita forza. Eu recordo cando comezamos na nosa asociación no 2011-2012, non era un movimento multitudinario, era un movimento no que a xente xoven prácticamente non estaba, e de repente empezou a ter o feminismo presencia nos centros educativos. Empezaron as mozas xóvenes a identificarse como feminista. Eu recordo que era a única que me identificaba como feminista no instituto. E máis, na universidade recordo que era a única que me decía como feminista e a xente miraba, cada vez que había un comentario machista, miraban para min, porque era o ser extraño que estaba na clase. E de repente, rapazas de 14, de 15, de 16 anos empezaron a ir ás manifestacións, empezaron a comprometerse, grazas tamén a que empezamos a entrar nos centros educativos, tanto as axentes de igualdade, programas específicos. E empezaron tamén os colectivos locais. Moitos colectivos que antes non existían e que empezaron a facer forza e a haber pequenas concentracións pois nas vilas, nas aldeas, etc.
Que pasou? Ano 2020, ano da pandemia. O impacto da pandemia foi brutal en todas as loitas de dereitos humanos e non iba a ser menos coa loita feminista. Que supuxo unha pandemia? Unha sobrecarga dos coidados, unha maior precariedade laboral nas mulleres e un parón do activismo e do asociacionismo, que costou moitísimo remontar. Non só foi durante a pandemia, sino que a xente, ese parón, supuxo un parón brutal a hora de volver. Pero sí que é certo que dentro do feminismo tamén empezou a falarse moito máis de ecofeminismo. Empezou a ter moita forza precisamente polo tema da pandemia, de como chegamos a esa pandemia e como debe ser ese feminismo para que sexa sustentable a vida. A partir do ano 2022 recuperamos moi lentamente pois ese activismo e aquí poño novos vellos debates porque en realidade non é nada novo, non? Que comezou neste ano? Pois nestes anos empezou ese auxe da extrema dereita, eses discursos antifeministas, que eu que son mestra e convivo todos os días con rapazada asusta, non? Este tipo de discursos e como están calando na mocidade, a lei do solo sí é sí, que, bueno, ao final o que supuxo foi poñer o consentimento no centro. Dende o feminismo, o que tamén reivindicamos, dende o feminismo, que eu non son a representante do feminismo, pero, bueno, do que falamos entre nós é que o ideal sería non falar de consentimento, sino de desexo. Pero, bueno, polo menos legislativamente podemos chegar ao consentimento. O ideal sería poder falar de desexo. Unha relación ten que ser desexada, non consentida. E aí, bueno, poderíamos entrar en debates, pero creo que quen intenta debatir sobre si é posible entender se a persoa está desexando e que algo está facendo moi mal unha relación sexual. Porque é evidente que cando unha persoa desexa esa relación ou non. E despois puxen entre interrogantes, tanto nesta época de 2022-2025 como no 2026, esas divisións internas ou divisións do feminismo. E poñen entre interrogantes porque para min non existen. Isto sei que a xente non normalmente non está de acordo comigo, pero para min non existe división dentro do feminismo. Para min existen movementos partidistas que tratan de impoñer certos aspectos legislativos, seguir mantendo certas posturas de poder, pero eu non atopei a día de hoxe unha discusión, e hai debate sobre moitos temas, pero ningún debate que non sexa posible unir e chegar a un consenso. Inténtanos enfrontar con esas loitas máis patriarcais, non? De bandos e de separar, pero sí que é certo que dentro do propio feminismo creo que as corrientes poderíanse entender perfectamente si houvese ganas de entenderse. E creo que, bueno, falaba a compañeira antes, non son debates novos. O tema trans é algo que leva anos e nunca supuxo un problema no feminismo e sigue sin supoñelo. Creo que o que supón é un problema de acaparación de poder, por decirlo así. E chegamos ao 2026. No 2026, bueno, creo que e os anos anteriores destaca esa interseccionalidade, é dicir, cada vez somos máis conscientes de que o feminismo ten que ser antirracista, anticapacitista, ter unha perspectiva pois, de inclusión, de neurodiverxencias. Bueno, cada vez vamos aprendendo máis, escoitando máis voces, e aínda que intentamos falar de diversidade, sí que é certo que somos moi similares e moi parecidas, é o que nos atopamos nos colectivos, non? Que falamos de diversidade, pero non está tan presente en todos os propios colectivos e a veces temos que cuestionarnos o porqué hai moitas mulleres e disidencias que non entran dentro deses colectivos, que estamos facendo mal. É a época das redes sociais e o activismo digital. Estou de acordo, concordo totalmente no que decides antes de que temos que ocupar espacios e temos que sair ás rúas, pero é que as campañas electorais estánse gañando nas redes sociais. E iso é un feito, só hai que ver o que pasou con Trump. Entón, temos que estar aí. Aínda que non sexa o espacio principal, sí que hai que estar, porque mentres nós estamos na rúa, a adolescencia e a xente maior, porque a miña abuela ten TikTok, está consumindo redes sociais. Entón, é fundamental ter presencia. Problema,
Somos unha xeración que necesitamos a información en menos de 30 segundos. Ti en 30 segundos podes esparcir un discurso de odio perfectamente, pero non eres capaz de explicar unha teoría filosófica, histórica, en 30 segundos. Entón a complexidade ven, pois, de outros temas que non vamos a entrar agora, pero como está afectando a utilización de pantallas, como está afectando esa falta de atención que estamos vendo na mocidade e como isto repercute a hora de comprar discursos sinxelos e non discursos que necesitan afondar, profundizar, ler, etc. E tamén é un momento no que cada vez hai máis denuncias das violencias. Estáse falando e estáse visibilizando todas estas violencias dunha forma moito máis visible. Entón, retos actuais aos que nos estamos enfrentando, o negacionismo das violencias machistas, que é algo que non só é activismo, redes sociais, sino que tamén é institucional. Hai partidos políticos que vemos que están negando as violencias machistas, discursos antifeministas e o auxe da ultradereita, sobre todo influencers, persoas que están en redes sociais, que afectan directamente a mocidade, a utilización das violencias machistas e LGTBI-fóbicas para a propagación de discursos de odio, que este tamén é outro problema, como collen eses discursos para esparcir odio, por exemplo, cara ao colectivo migrante, instrumentalización política, como moitas veces se utiliza ese feminismo, non, de maneira partidista e para conseguir intereses, a presión estética, que é brutal, e ainda que leva sendo brutal moitos anos, cada vez vemos como a idades máis temperás, e aí están os datos, e tampouco me podo parar, pero que dan moitísimo medo como están afectando, e como está afectando a mocidade, como isto está afectando a autoestima, a aceptación do propio corpo. Estamos vendo cada vez máis adolescentes que presentan autolesións, que porque non hai unha aceptación do corpo, porque non é real o corpo que se consume a través de redes e a presión estética que supón todo isto. Unha fatiga militante, todas as que estamos no feminismo sabemos que é esgotador, e non só é esgotador polo traballo que supón calquer tipo de cuestionamento, sino porque a sociedade está continuamente dicindo e onde estabais las feministas cuando? Non? Pois o mellor estamos na nosa casa tranquilamente mirando unha película e non é necesario estar continuamente podendo debatir. E non sei se algunha de vos pasou, pero a min pasoume estar nun bar, nunha cafetería, tomando un café e que me veña un tío e que me diga: mira, es que mi colega te quiere hablar sobre los mitos del amor romántico. A ver, un domingo, 4 da tarde, pois non teño por que estar sempre disposta a facer activismo. E a veces podo e vou a ter contradicións. E hai que respetar esas contradicións. O importante é ser consciente das contradicións que temos, porque é imposible no mundo no que vivimos facelo de outra forma. E por último, bueno, a crisis do cuidado, que sigue aí, sobre todo a carga mental, pero polo menos estáse falando de carga mental, non só se fala de reparto de tarefas, e esa interseccionalidade que temos que ter cada vez máis presente e, bueno, intentar incorporar estes discursos. Non me vou a parar en nada desto, porque temos que reducilo. Sí que coñecedes esta figura do iceberg. Eu fixen esta imaxe do iceberg dentro dunha piscina por varios motivos. Primeiro, porque creo que agora mesmo o iceberg xa non está nun punto no medio do océano, sino que está moi visible, está moi presente, e é así porque agora temos toda a información para poder saber de que estamos a falar. Hai unha parte, obviamente, que é moi visible e outra parte que é invisible, pero xa non tanto. Porque ti dunha piscina podes ver o fondo. E a mí gustame utilizar a metáfora da piscina, porque eu sempre digo que o patriarcado ao final non deixa de ser como se fora unha piscina na que nacemos todas as persoas e a veces conseguimos sair dela, que somos as feministas, non? E saímos da piscina, pero obviamente sempre estamos molladas e aí sempre quedan uns restos. Por iso tamén é importante non culpabilizarnos, porque saímos desa piscina e é normal que teñamos restos. Eso, non me paro aquí nin nos datos, porque senón xa non fago nada máis. Que podemos facer cada quen? É importante que dentro do feminismo revisemos os privilexios que nos atravesan, non ser cómplices do silencio,
moitas veces, estar en continua formación e revisión, non caer en cousas de que sempre se fixo así, sempre pensamos así, sino que o mundo vai mudando e temos que ir adaptándonos a ese mundo. E o meu agradecemento sempre ás históricas feministas que fixeron posible que eu este hoxe aquí, pero que tamén temos que ser conscientes, eu tampouco son unha persoa moza xa no feminismo, porque unha vez que entras nos 30 anos xa hai outras xeracións das que aprendo cada día, xeracións que teñen 15, 16, 17 anos e que me sorprenden moitísimo con cousas que nunca pensara antes. Apoiar as redes feministas e sobre todo a intervención. E aquí creo que o peso debe recaer sempre máis nos homes, porque son os que deben intervir cando a un igual escoitanlle decir este tipo de comentarios, tanto en grupos de WhatsApp como en momentos da vida diaria. Entón, recalcar que o feminismo non é unha teoría, sino que é unha práctica diaria. E a asociación pola que veño, o Soño de Lilith, que é unha asociación, titulei esta parte como como sobrevivir a facer feminismo nunha vila, porque se o feminismo é difícil en xeral, nunha vila é moi difícil. Moi difícil porque ao final todo o mundo nos coñecemos, porque hai un sinalamento moito maior, porque eres a feminista do pobo, para o bo e para o malo. E a forma de mobilizar é moi complicada tamén. Así como falábamoslo antes, nas aldeas é máis fácil mobilizar porque existe unha rede pois máis importante. Nas grandes cidades tamén é, bueno, medianamente fácil mobilizar polas redes que existen. Nunha vila intermedia é moi complicado. Nós nacemos no ano 2011 en Pontevedra, porque era onde estaba estudiando eu nese momento, e nese momento en Pontevedra non había ningunha asociación activista feminista activa xusto nese momento. Entón, bueno, pois decidimos facer unha asociación para facer cosas na universidade e así comezamos. No 2012 fixémonos como asociación oficial e a partir do 2015 comezamos a nosa traxectoria en Vila García e a zona do Salnés, en Ogrove, etcétera. E no 2016 nace o proxecto de Festivala, do que vos falarei agora. Que actividades facemos? Bueno, pois actividades como unha colaboración co Cineclube de Vila García, presentamos películas, coloquios, as manifestacións nas datas sinaladas, porque tampouco temos a capacidade de poder mobilizar de maneira moi nin rápida, nin multitudinaria. Entón, o 25 de novembro, o 8 de marzo, as alertas feministas, o 28 de xuño no Orgullo, facemos obradoiros pois, de autodefensa feminista, psicoloxía, sexualidade, mitos do amor romántico, cafés nos que intentamos, bueno, pois traballar todos estes temas que supón que están a debate, pero sempre digo que nunca acabamos tan mal como parece. Presentación de libros, temos tamén unha batucada, e entre as actividades destaca a Festivala, que é hoxe. Por iso estou un pouco nervioso demais. Porque é hoxe o Festivala, que é un festival feminista, esta é a 10ª edición. O festival naceu como unha reivindicación, nos fixemos unha protesta ao Concello, porque non había ningunha muller nas festas a nivel cultural, e empezamos a investigar e vimos que nos festivais de música entre o 80 e o 90% das persoas que se subían arriba do escenario de calquera festival a nivel estatal eran homes. Entón empezamos a preguntarnos se é que non existían as mulleres no ámbito musical e no ámbito cultural en xeral. Obviamente era mentira. Entón a nosa forma de reivindicar foi crear Festivala. Festivala foi unha reivindicación que iba a ser puntual, foi unha loita. O lema que rixe Festivala é un lema de Emma Goldman que di: se non podo bailar, a túa revolución non me interesa. E que nos pensamos que se pode facer revolución de moitas formas. E unha delas tamén é ocupar ese espacio público, facer festa, facer música e facer reivindicación. Festivala non é únicamente un espacio musical, aínda que o Día Grande sí que é un festival de música, sino que é un espacio de reflexión, temos cineclube, temos obradoiros, facemos teatro. Ese foi o primeiro festival. E a partir de aquí, cada ano, dedicamos a unha temática en concreto, pois o antirracismo, o activismo feminista, o ecofeminismo, a comunicación, a saúde mental, o empoderamento erótico, o humor.
o ano pasado as cantareiras, e este ano, pois, como é a 10ª edición, é unha homenaxe aos 10 anos que levamos como festivala. Para nós foi un gran éxito, porque mudou moitísimo. De feito, estamos valorando outras formas de levar a cabo o festival a que non sexa algo tan multitudinario, porque cando imos aos datos 10 anos despois, vemos como nos festivais de música foi un avance brutal. E en parte gracias a este tipo de reivindicacións que se están a facer. Nada, esta edición invítovos, hoxe a partir das 7 da tarde, 8 comeza na Praza da Segunda República. É todo de balde, que é algo bueno, que aínda que pareza que pode ser algo positivo para nós é un reto, porque que sexa de balde supón que moitas veces non podemos contar con subvencións, porque para que se nos den algunhas subvencións ten que haber un custo na entrada, algo que non conseguimos comprender, pero o encanto de festivala precisamente é este, que hai moita xente que non sabe nin de que vai o tema e empeza a ver ali un espectáculo, empeza a ver música e para. Hoxe temos, pois eso, a artistas como Sés, a Pedreira, do outro lado do charco veñen Chocolate Remix, Miss Bolivia, pechamos con Señora DJ, para que vexamos que estes eventos tamén son importantes á hora de crear, porque a Señora DJ naceu no primeiro festivala como unha colega que vou a pinchar para facer tempo. E a partir de aí chamaron de outro, de outro, de outro, e ahora mesmo está nos festivais máis importantes, nacionais e internacionais, gracias a unha oportunidade que nunca se plantexara porque non existía como tal. Entón, bueno, isto é para que vexades un pouco pois as actividades que facemos e gustaríame, xa vou xa remato, gustaríame rematar pois con unha reflexión, non? Que ao final a loita contra as violencias machistas non é unha opción ética individual, sino que é unha responsabilidade colectiva, e con esta frase de Angela Davis que di que non acepto as cousas que non podo cambiar, sino que cambio as cousas que non podo aceptar. Así que nada, moitas gracias e El carpeteño, ¿no? Vale, moitas grazas. Años de presentar. Ya está. Bueno, seguimos entón con Susana Pedreira Buján, que naceu en Vitoria-Gasteiz en 1983, licenciada en xornalismo por la Universidad de Santiago de Compostela, traballou en comunicación empresarial e institucional e en 2010 incorporouse á redacción de Onda Cero en Galicia. Dirixe e presenta o programa local diario Más de Uno Pontevedra desde hai 16 anos. Durante una década, desde 2016 y durante una década, formó parte de la programación nacional de Onda Cero, co programa Un Alto en el Camino, que cada verán se emite desde Pontevedra para todo o Estado. É coautora do libro Oito olladas sobre a folga feminista, que ven reformular o que viñemos falando durante este tempo, publicado por Galaxia, no que 8 mulleres describen a súa experiencia xeral con respecto das movilizacións famosas de 2018. Comisaria dos premios literarios convocados por la Diputación da Coruña e coordina a programación do proxecto Mulleres de Palabra da Diputación de Pontevedra. Cofundadora do Congreso As Mulleres que Opinan Son Perigosas, que este ano chega a súa 9ª edición, premiado por la Delegación do Goberno nos recoñecementos Meninas de Galicia 2024, cos que a Administración distingue o traballo de persoas e entidades galegas na loita contra a violencia machista. En 2022 publicouse o libro de entrevistas As Mulleres que Opinan Son Perigosas, 4 anos e unha pandemia despois, que resume a primeira edición do Congreso con conversas actuais protagonizadas por mulleres xornalistas. E en 2025 publicouse 100 mulleres que opinan, un diario de opinións perigosas. Grazas, Luz. Esa son eu. Que é un pouco raro estar aquí escoitando mentras
len a túa bio, pero encántame, bueno, primeiro estar aquí, moitas grazas, e encántame intervir despois de Daisy, porque inicialmente eu pensaba, digo, que perfis tan diferentes, non? Porque eu realmente non creo que eu poida estar aquí representando un activismo feminista, non? Sí que creo que a min a conciencia da necesidade de ser activista desde o feminismo chegoume co xornalismo, que é do que eu vos vou falar, pero pensei que realmente non tería moitos puntos en común co que Daisy ven de comentar, e esta parte final podería repetila para falar das mulleres que opinan son perigosas, porque ela contaba cal é o punto de partida de festival, a que era non había ningunha muller. Bueno, pois o foro As mulleres que opinan son perigosas nacía no 2018, no 27 celebrará a 10ª edición, xusto porque non había ningunha muller en congresos que tiñan vocación de ser estatais e nos que se falaba de opinión e de xornalismo. E a miña compañeira tamén xornalista Diana López e eu sempre dicimos que as mulleres que opinan son perigosas naceu dunha pataleta, despois foisenos das mans, non? Pero foi unha pataleta da indignación á acción. A frase como que resume a orixe disto, e penso que tamén é unha frase que resume, xa que este congreso vai de revisar os 50 anos da organización do feminismo, non? Do feminismo galego organizado, penso que é unha frase que tamén foi como a palanca para tomar conciencia da necesidade de facer activismo desde o xornalismo, levando o feminismo e a perspectiva de xénero por bandeira. Esa necesidade de sentir que eu traballaba, que eu non sentía ningunha discriminación no meu pequeno espazo de traballo polo feito de ser muller, si paternalismo que padecín toda a miña vida porque comecei a traballar moi nova, pero aínda non sentindo no individual, o 2017 foi un ano clave, non? Porque sí que sentía que colectivamente a miña profesión é unha profesión tremendamente copada nos espazos de poder polos homes, pola ollada masculina. Iso continúa a pasar agora, porque se algo aprendimos en casi 10 anos de as mulleres que opinan son perigosas e que hai moitas cousas que mudaron, que o feminismo entrou en axenda dos medios, polo tanto no debate público, pero que o auténtico sector masculinizado é o poder, o espazo de poder, sexa cal sexa o ámbito do que falemos, e ese segue a ser aínda un ámbito no que temos moito que picar, non, para seguir ocupando os espazos de poder dentro do feminismo. Tamén quería comezar con unha reflexión asociada á miña idade, porque creo que é unha realidade moi compartida. Eu nací no 83, como creo que agora dicía Luz nesa pequena biografía, polo tanto, hai 50 anos eu tiña -8, non existía. E no 2018, que cando comeza esta década da que a min agora me toca falar, eu tiña 35 anos, que decía agora Daisy, bueno, a partir dos 30 xa entendín como que xa hai outras que van collendo a bandeira. Eu realmente aí é cando comecei a traballar desde o xornalismo con perspectiva feminista, e é moi compartido isto de cando nos preguntan ti desde cando tes conciencia feminista? Si te pos a reflexionar, eu teño que falar a partir dos 35. Eu coido que feminista fun sempre, pero ter conciencia de que o son e querer traballar desde aí, o ano 2017 e 2018 foron claves. E isto é unha reflexión que debemos facer, porque por que así? Pois porque nin no colexio, nin no instituto, nunha universidade na que ademais estuda xornalismo, como é o meu caso, alentan o feminismo. Eu na miña formación como xornalista durante 4 anos, non hai tanto, eu son da promoción do 2005, nunca se falou de feminismo, nin de perspectiva de xénero para formar os futuros profesionais, non? Que despois tiñamos que traballar e que escribir e falar na radio e nos medios de comunicación. A mí nunca me achegaron referentes mulleres, por exemplo, na Universidade de Santiago de Compostela do 2000 ou 2005. Fun eu a que tiña intereses e os fun buscando. Entón é moi difícil que se ti non buscas, polo menos nos anos nos que eu me formei, a conciencia feminista sexa alentada desde os espazos nos que está sendo formada. E isto me parece que é unha reflexión interesante e que non mudou tanto, porque eu agora levo 16 anos na radio, todos os veráns recibo persoas que están estudando e que son bolseiras e veñen facer as súas prácticas, e pregunto moito por isto, e a situación é bastante semellante, non? Os referentes feministas ou a perspectiva de xénero están moi ausente na formación que reciben as novas xeracións de xornalistas. Polo tanto, adquirir a conciencia feminista para traballar desde o xornalismo segue a ser unha decisión moi persoal, non? E moi individual, que depende de tela, non? Así que tamén creo que hai unha reivindicación moi grande que facer por ese cambio na formación que recibimos. E o 2018 é un ano apaixonante para analizar desde a distancia e ubicada no xornalismo, que realmente é o eido do que eu podo falar, porque ao mesmo tempo o ano da folga feminista e da manifestación, das manifestacións multitudinarias
que a tantas nos legitimaron para decir eu formo parte deste colectivo e vou ser activista desde aquí, pero ao mesmo tempo é o ano no que Vox xa entra nas institucións públicas, no Parlamento andaluz, o ano seguinte é o ano no que xa entra no 2019 no Congreso, e iso supuxo, se o analizamos agora con perspectiva e desde os medios, unha contraxenda, non? Eso que conseguíramos de que a xenda feminista está nos medios, comezou a recibir toda a onda de resposta negativa e antifeminista, porque desde que un partido antifeminista está nas institucións públicas ten un altavoz que non tiña ata ese momento, non? Entón iso xa é unha axenda que tivemos que empezar a padecer, que é totalmente contraria a que nos levamos e que tanto nos custou. Entón aí o traballo que nos fixemos, perdade pero teño que falar sempre en plural, en colectivo. Eu non son ninguén se non falo de as mulleres que opinan son perigosas nun foro como este, que é un traballo colectivo coa miña compañeira Diana López e con dúas institucións implicadas como son o Concello de Pontevedra e a Deputación de Pontevedra desde o inicio e ata agora. Tivemos moi claro que o noso activismo aí pasaba por crear o espazo, non? Falabades moito antes da necesidade de ocupar os espazos, que sería ser un reto, de volver a ocupar as rúas, non? Como esas imaxes que temos do 2018, e nos que querimos moito no poder de crear os espazos para poder falar de feminismo e desde o feminismo, non? E entón este foro naceu como un foro de xornalismo, como esa pataleta de estades facendo foros de opinión nos que todos os cartéis son con nomes de homes e estades argumentando que non hai mulleres que opinan. Bueno, pois veña, imos a amosarvos que efectivamente hai e que podemos facer un congreso todo con mulleres que opinan a nivel local, a nivel galego e a nivel nacional. Naceu como un foro de xornalismo por esa pataleta, por amosar que efectivamente hai mulleres que opinan, pero acabou revelándose e foi medrando ata agora como un foro no que a xente, fose cal fose a súa profesión, precisaba un espazo de seguridade no que as mulleres tomaran a palabra e no que o público poder compartir tamén a súa. Entón, eu quero que vexades iso, porque eu podo contalo como persoa que o impulsou e que o fundou, pero non tedes por que creerme. Salvo que estiverades, que hai mulleres que están aquí, por certo, que formaron parte xa desas mulleres que opinan, como Monse Fajardo ou Carolina Sertal, que está aí. Non sei se tal vez alguén de público xa tamén estivo, pero elas son dúas das mulleres que tomaron a palabra. Iso que vedes aquí é o primeiro exercicio de memoria que fixemos das mulleres que opinan, que foi no 2022, cando pasaran 4 anos e unha pandemia, porque esta década que agora analizamos desde o 2018, menos dunha década ata 2025, é unha década marcada por isto que eu dicía, a entrada da ultradereita nas institucións públicas, co que iso supón de presencia mediática, de altavoz e de legitimar tamén os discursos da xente do común, non? Que tal vez ata ese momento pues, estaban máis agochados porque a forza do feminismo estaba ocupando espazo público, pero cando ti escoitas falar neses termos desde un congreso, desde un parlamento, hai tamén unha legitimación do que ti pensas para tamén ese discurso irse colocando e ir collendo forza noutros lugares. Está atravesado, polo tanto, este período pola pandemia e pola entrada da ultradereita nas institucións públicas, e cando saímos do confinamento sentimos a necesidade de revisar, bueno, que pasara nese tempo, non? E desde o 2018 que creamos o foro ata o 2022, 4 anos unha pandemia despois, as mulleres que ali viñeran a ocupar aquele espazo, que además se dedican ao xornalismo e polo tanto observan, analizan, contan a realidade, crean relato, seguían pensando o mesmo que contaran no 18 ou con todo aquilo que viviramos as cousas cambiaran. E o que fixemos neste libro foi a crónica do que se dixera no 18 e volver conversar con todas elas para converter en pregunta o que fora afirmación. 4 anos e unha pandemia despois. Hai moitas cousas que se mantiñan, pero hai moitas outras que xa estaban atravesadas, non, por todo o que estábamos a vivir, e tamén por unha evolución profesional de moitas delas. Este libro é esa memoria e tamén recolle a literalidade de cousas que se dixeran no 2018. Aquí recollemos algunha das frases, cousas que no 2018 se dixeran ás portas daquela folga e daquelas manifestacións multitudinarias. Era o 2 e o 3 de marzo, estábamos ás portas e como moi convencidas de que todo ia cambiar, non? Había como un ambiente no Teatro Principal de Pontevedra días antes de que chegara aquel 8M, que hai unha frase que pronunciou unha das convidadas, que era Fernanda Tavares, que era desta vai. Bueno, non foi, pero aquí seguimos batallando. Pero quero dicir que aquel estado anímico que había no feminismo e nas mulleres xornalistas en Galicia e no conxunto do Estado era desta vai, non? Estamos tan organizadas, tan convencidas e o feminismo por fin está na xenda pública que desta vai. E reivindicábanse cousas como esta, non? O dereito a ser tontas, que parece que é algo
que agora xa é unha obviedade, pero é algo que empezábamos a escoitar naquel momento, non? A excelencia como un inferno, que moitas veces limitaba a quen quería exercer o exercicio de opinión porque sentían que, bueno, que para poder dedicar un tempo a publicar un artigo de opinión en prensa ou a formar parte dun faladoiro de actualidade na radio ou na televisión, había que ter un nivel de excelencia e unha profundidade en cada un dos temas que non víamos nos nosos compañeiros varóns, non? E isto estaba apartando a moitas mulleres do exercicio da opinión. E este foro tamén axudou a poñer en común que esa era unha inquedanza e unha preocupación moi compartida e a quitarnos un pouco eso de enriba, non? E a decir, pois non, ten que primar que eu ocupe ese espazo e que non me preocupe tanto pola excelencia porque eles non o fan. E outras cousas que se decían, de onde viñan eses espazos de poder que tanto nos costaban ocupar? Pois xa desde o recreo dos nosos colexios, non? Isto decía Marta García ayer, o espazo de poder reservado para homes, ela aprendeu no patio do recreo, porque era o reservado para o fútbol, non? Se pensades nas vosas neneces e nos vosos tempos de ocio, probablemente estabades moi expulsadas dos grandes espazos, xa o espazo físico, que quedaba para nós nos colexios. Ana Pardo de Vera decía aquel ano, cuanto máis demostremos con hechos que la igualdad ha venido para quedarse, las avispas volverán a su nido e ya non saldrán. Bueno, non foi. Pero este era o estado anímico, non? As avispas saíron e continúan de arredor. Las mujeres tamén tienen derecho a ser tontas, bueno, esta acabada de ver. Estas son as ilustracións que acompañan aquel libro. En Magascó é unha das mulleres que estivera no 2018 e tamén nos quixemos reivindicar, por exemplo, a todas esas profesionais que acompañan o relato xornalístico e que están moi pouco presentes nos medios mainstream, non? As ilustradoras, as viñetistas, seguro que vos sobran os dedos dunha man para pensar as mulleres que levan o seu traballo aos grandes medios de comunicación, o seu traballo como ilustradoras e que tamén é un exercicio de opinión. Eso nos reivindicámoslo desde o inicio e neste libro tamén están elas presentes. Estos son máis palabras daquel 2018, as mulleres temos a capacidade de aportar puntos de vista diferentes, creo que fago máis política escribindo que militando en partidos, isto era a palabra de Ima López Silva no ano 2018. Aquí vedes máis ilustracións que de algunha forma recollían todo o sentirio que se comentara naquel foro. María Varela é unha xornalista de Pontevedra, opinar non nos hace peligrosa, solo hace peligrar lo establecido. Son palabras importantes porque son palabras que recollen pensamentos dos que fomos tomando conciencia a medida que aprendimos a relatarnos, que para iso tamén serviu o foro, porque non tiñamos espazos, e falo non tiñamos a xornalistas espazos nos que compartir a nosa realidade diaria e tamén as barreiras que víamos para ir subindo chanzos nesta profesión. Estas son algunhas das ilustracións. E este é o seguinte libro que aquí vos traio, porque As mulleres que opinan son perigosas é un proxecto que comezou sendo un foro no 2018 e que xa é ese libro que vos comento, este outro do que agora vos falarei, un documental e un premio de artigos de opinión, porque para crear canteira, para que máis mulleres xornalistas se animen a opinar, creamos hai 5 anos o premio de opinión Mulleres que Opinan, que consiste en, ao remate de cada foro, as mulleres que asisten como público poden presentar un artigo de opinión sobre algo que escoitaran no foro, sobre algún dos relatorios ou sobre algo que ali dito a elas fixesen, bueno, pois pensar sobre esa cuestión. E a verdade é que está sendo un feedback maravilloso, con independencia de cales sexan os artigos gañadores, todos os que recibimos é como unha crónica, non? Do que o público pensou ou decidiu, que en moitos casos son decisións, non? As que unhas hai tomadas do teatro principal despois de escoitar, pois son a media de 15 mulleres que veñen en cada edición. E o que aconteceu o ano pasado é que chegamos a 100 mulleres convidadas que foron formando parte dos diferentes cartéis que creamos cada ano e decidimos, pois, de novo facer un exercicio de memoria para que nada disto se perda, e nesta publicación están 100 opinións, unha por cada unha das 100 mulleres que pasou polo noso foro. E de novo foi un exercicio estupendo porque desde 2018 ata agora parece que non pasou tanto tempo, pero que pasou unha pandemia, moitos cambios políticos, moito debate, como antes lembraba Daisy, tamén dentro do feminismo, e tamén moitas mulleres que no 2018 tiñan un determinado rol, un determinado cargo, un determinado papel nesta profesión do xornalismo e que ata agora as súas carreiras tamén foron cambiando, algunhas foron abandonando a profesión, a precariedade da profesión sempre estivo moi presente tamén
no foro e outras foron pois ocupando máis espazos de poder e tamén aconteceron cousas como as que contaba Daisy con Festivala, que proxectos que naceron puntualmente para estar aí despois son un modo de vida. En Mulleres que Opinan aconteceu iso. Por exemplo, agora están de xira por todo o Estado Mariola Cubels e María Guerra, que son dúas xornalistas con ampla traxectoria. Mariola Cubels traballa aínda na SER, María Guerra e la Script foi unha voz mítica dentro dese mundo tan masculinizado que é a crítica audiovisual. Pois aí está ela de anos de trayectoria, como Carlos Bollero, non, pero sempre pelexando nun mundo moi de homes e tamén atravesou cousas moi complicadas na profesión. Ambas as dúas viñeron en anos diferentes a Mulleres que Opinan e elas descubriron, a pesar de todos os anos que tiñan xa de trayectoria, que podían tamén ocupar un escenario e facer humor e reivindicación montando un espectáculo conxunto que se chama Señoras e Señoras, reivindicando tamén a toda unha xeración de mulleres que agora pasado 60 e están de xira por todo esta hoxe ou onte actuaban na Coruña, por exemplo, con esa función que naceu no Mulleres que Opinan, de mulleres con ampla trayectoria que descubriron subíndose a un escenario que elas tamén podían facer este tipo de cousas. Bueno, este é o libro, trouxen algúns exemplares para deixarvos aquí, se alguén lle interesa telo, que son, como vos digo, 100 opinións de 100 mulleres, moitas delas moi referentes, porque o foro tamén nos serviu para iso, para reivindicar as referentes que temos e para traelas a reflexionar con nós. Rosa Montero foi unha das que veu no 2018 e naquel momento dicía cousas como esta, non, que era frustrante que non sabemos nada de moitas mulleres da cultura, da ciencia, da informática, mulleres que foron claves para chegar aos avances dos que xe gozamos, que hai moitas mulleres e o feito de que as esconderan e roubasen do mundo a todos, a homes e mulleres, converteunos nuns tarados, que é verdadeiramente unha cousa patolóxica. Incluso conseguindo romper todas as barreiras, as mulleres foron enterradas, por iso cada muller ao longo da historia tivo que ser un rompexeos, cortando e abrindo brechas. Era innecesario porque xa houbo mulleres antes que ela, pero ignorábao. Os homes foron creando sobre os ombros dos anteriores, pero as mulleres non podemos facer eso porque nos enterraron e sepultaron. Eso hai que rescatalo porque nos vai facer ver o mundo dun modo completamente diferente. Canta razón tiña Rosa explicando isto, porque as mulleres sempre estiveron, non, abrindo camiño, pero a historia sempre as foi sepultando. Por iso para nós, con este modesto proxecto, é tan importante cada vez que imos cumplindo un ciclo facer memoria para recordar e para que quede constancia das palabras pronunciadas nun lugar chamado Pontevedra e nun escenario do noso teatro principal. Bueno, aquí hai máis opinións diferentes, pero eu quero avanzar para que poidades escoitar parte do que dixeron durante... Desto tamén vos sirve para ver nomes de mulleres que por aí pasaron, un total de 100, pero quería compartir con vos o que di o público de Mulleres que Opinan, que ao final creo que o que amosa para que sirve crear espazos como este, nos que o punto de partida era o xornalismo, pero ao final, cando creas rede, o que acaba facendo esa rede é que se crean espazos de seguridade para falar da vida. Para celebrar estas 100 mulleres que opinan, además desta publicación, creamos un documental no que o protagonismo é para o público do foro, e o documental dura 15 minutos. O que fixen foi escoller como 3 momentos que me parecen relevantes para compartir con vos. Eu creo que neste foro se xera un intercambio entre mulleres de diferentes xeracións que tamén ven a demostrar que a miña xeración ten moito que agradecer e a esa outra xeración que tamén está aquí, que son mulleres de 60, de 70 anos, que ao mellor non tiveron tantas oportunidades como a nós, pero que están aquí e que nós eu me vexo como reflexada un pouco aí e se xera moitísima emoción. É un pouco unha oportunidade de achegarnos a figuras femininas que quizáis non son sempre de todo mediáticas, non están tan presentes en redes sociais, é un pouco o achegamento a un panel de xente experta que normalmente en foros habituais ten unha presenza un pouco residual, non? Unha enerxía positiva que me crea, para seguir loitando pola igualdade, non? Porque ás veces parece como que estás soa, non? E que eres como... Somos como illas no medio do non sei que temos un comité de igualdade no centro e tamén nos serve un pouco de inspiración para seguir tamén remando aí con eles, porque... Aporta moita enerxía, para min aportame moita enerxía positiva. Eu creo que incluso escoitamos cousas que temos dentro, pero que ás veces non nos atrevemos a dicirnos a nós mesmos. Eu, polo menos, no meu caso. Bueno, isto é moi interesante porque las dúas, Salo e María, son docentes. Nestes últimos 10 anos de Mulleres que Opinan,
un público moi amplo é docente. Ven dos centros de ensino mulleres que teñen pois moitos anos xa de traxectoria e que levan anos sendo conscientes do importante que é traballar a perspectiva de xénero desde as aulas, non? E elas mesmas crean comités de igualdade ou crean clubs de lectura, porque a literatura, sabedes que é tamén unha ferramenta maravillosa para iso, pero como elas mesmas din, pois o mesmo que eu vos contaba da miña formación como xornalista, a decisión de formarte en perspectiva de xénero parte un pouco de ti, do individual, do interese, non é algo que estea presente, que se alente, non? Pois tampouco, a verdade, aínda nos centros de ensino, parte da implicación de docentes que así o queiran facer. Entón, no noso foro descubrimos iso, que hai moito público docente e tamén sanitario. Creo que a porcentaxe menor de profesións que temos no foro as mulleres que opinan son perigosas son xornalistas. Desde logo, xornalistas varóns temos 2 ou 3. Hai moi poucos xornalistas varóns, é verdade, que acudan a un foro deste nivel. Permitidme que diga que é un nivel moi alto, porque reivindicamos as nosas profesionais locais e galegas, pero tamén nos esforzamos, e tamén penso que hai moito de activismo do territorio aí por traer ata este recuncho nunha esquina do país a profesionais que son de ámbito estatal. Bueno, contamos, sí que nos sobran aí os dedos dunha man para contar compañeiros xornalistas que veñan a interesarse polo que ali se vai falar. Entón, ademais de público xornalista feminino, temos moitas docentes e moitas persoas do eido sanitario. Sempre toman a palabra, sempre comparten o que está tamén atravesando a súa profesión, e é moi enriquecedor ver como o xornalismo pode ter esta responsabilidade, non? De axudar a crear relato e a que outras persoas de outras profesións se sintan identificadas e interpeladas. Ao final é o valor que ten a palabra e a escoita, tamén o comentan aquí. Identificas no que estás escoitando, hai cousas que ti pensas desde hai moito tempo e ata que non as escoitas parece como que as vives ti sola, pero despois ves que non, que hai moitas outras compañías que, bueno, pois temas desde temas laborais, de fenda salarial, de teitos de cristal, de discriminacións ou de maternidade, cousas nas que te ves identificado. Todas esas voces que ti escoitas e tes metidas na tua cabeza desde hai moitos anos, non? E que sempre as vistes na distancia, e esa proximidade que che dá velas no teatro e velas aí escoitando outras mulleres, non sei, o sea, me parece un luxo realmente poder ter este foro en Pontevedra. No primeiro ano impactárame moito que contara a Belén Triviño do acoso nas redes sociais, xa escoitara algunhas cousas, pero escoitar yo a ela cousas que vivía en primeira persoa que eran moi fortes, pois creo que me impactara bastante. Pepa Bueno, o ano que veo, foi como unha clase magistral, non, para as xornalistas, e escoitar que ela tamén tiña o síndrome da impostora, decías, madre mía, se alguén como Pepa Bueno ou como outras moitas que pasaron por aquí din iso, pois non sei, pois igual que o sintas ti, pois non sei se as máis grandes o sintan, non, que está pasando. No foro do ano pasado recordei que escoitei a Isabel Cadenas Cañón do podcast De eso non se habla, que hoxe o escoitara, pero escoitala aquí foi super bonito porque ela fala precisamente do silencio e foi das persoas que máis me emocionou polo que simbolizou no foro e polo que estiven pensando meses nos silencios que nos impoñen as mulleres. Un momento así que creo que foi para mí así importante foi cando vino Rosa María Calaf e cando la presentaron a través dun vídeo de unha entrevista de Buenafuente, resulta que ella la había presentado como peligrosa. E dije yo, bueno, qué casualidad, ¿no?, que hoy esté aquí en un foro de as mulleres que opinan son perigosas. O quizáis o momento que máis me marcou foi cando escoitei a Rosa Montero, non lembro a edición, pero sí que me pareceu unha muller que xa seguía moito como escritora e foi tan sincera e tan emotivo todo o que dixo aquí, que dixo que ao final levábamos, bueno, faltaban moitas loitas, pero realmente levábamos moito avanzado e me quedei con esa mensaxe pois positiva dunha persoa que leva moito vivido e que nos trasladaba algo de esperanza. Lembro. Bueno, é que ao final é o que comprobamos todos os anos, é que falar entre nós é revolucionario, non? De realmente compartir espazos nos que falar. E como vedes aí, penso que escollía tamén algunhas imaxes nas que o público toma o micro e toma a palabra. Falar entre nós e de nós segue a ser algo revolucionario. Por iso de crear espazos e además espazos que sexan seguros, a nós nos pasou en moitas edicións, tamén hai moitas ponentes que son nos últimos anos, sobre todo eso coidámolo para que teña presenza,
que son persoas con formación a hora de tratar a información sobre violencias machistas. En varias edicións o espazo se revelou como un espazo tan seguro que persoas do público compartiron a súa experiencia persoal como mulleres que saíron de casos de violencia machista e que explicaron tamén como de definitivas foron as redes de mulleres para conseguir salir de aí. Polo tanto, crear espazos nos que seguir falando, ocupar espazos, non? Escenarios e palestras nos que seguir falando de feminismo, cando Daisy agora poñía cales son os retos, realmente os retos seguen sendo os de sempre, non? Polo tanto, hai un punto de frustración de son os mesmos de sempre, pero por que non conseguimos que desapareza ningún? Eu non vexo ningunha outra fórmula que non sexa a de seguir creando espazos nos que falar e nos que derrubar cousas e nos que facer que o xornalismo, perdón, que o feminismo sexa transversal e interese a todo o mundo, non? A xente que non é activista, que non está organizada, pero que descubre, escoitando a outras mulleres, pois que o feminismo tamén pode mellorar a súa vida. Oxalá tamén pudese dicir isto para homes, pero que non conseguimos, aí sí que se alguén agora cando tome a palabra nos dá clave de como implicar ao público masculino en lugares nos que falamos as que representamos máis do 50% da poboación, estaría encantada, a verdade, porque penso que ese é outro dos grandes retos que nos está todavía impedindo crear diálogo e non somente monólogo, non? Que isto é unha das reflexións tamén de hai 2 ou 3 anos no foro, que conseguimos que a xenda estea, que nos interese, que nos subamos a ela cada vez máis mulleres de diferentes xeracións, pero ao final estamos falando entre nós e de nós, e é moi revolucionario porque nos ven moi ben a nós, pero creo que temos que conseguir o diálogo con eles. Estou observando aquí, disculpademe, pero con todo 2 homes, hoxe tamén é aquí. 3, perdón, 3, pareceme pouco. Vou vos poñer o último dos vídeos. 4. Como mujer trabajadora que fui, habla de temas que creo que todas las mujeres hemos padecido, a nivel laboral, a nivel personal, a nivel social. Entonces, cuando acudes por primera vez, te engancha. Y a las amigas y conocidas que se lo he dicho, han seguido viniendo todos. Eu recomendaría este foro a todo o mundo. Por suposto, a mulleres da comunicación, pero tamén a mulleres de todas as idades e en todas as condicións, porque aquí abordamos temáticas non só das mulleres comunicadoras e opinadoras, temáticas universais, e con universais tamén me refiro a temáticas que apelan aos homes, e a min encantaríame animar tamén aos nosos compañeiros a que viñeran aquí a escoitar as súas compañeiras. Cando era pequena, tiña moito medo a ocupar o espazo, a que a xente me mirase, e este foro a mí me deu moita autoestima, e creo que a moitas mulleres que estamos aquí tamén, porque de alguma forma reflexámonos nas situacións das mulleres que están aí opinando, que elas tamén sentiron ese medo baleiro e que en algún momento decidiron opinar e están aquí para contárnolo. Aquí vese unha realidade, o sea, se descríbese unha realidade que nós vivimos no día a día e que ao mellor non somos capaces de transmitir. E, sin embargo, aquí, pois eu que sei, desde outras voces máis autorizadas do que nós ao mellor temos no seu diario, pois somos capaces de convencer e de que a xente teña outras gafas para ver a realidade así máis de igualdade. Hai unha necesidade fundamental de escoitar a mulleres. É dicir, por norma xeral, os relatos, as narrativas, as gramáticas, incluso os marcos nos que estamos acostumados a recibir información son eminentemente masculinos. E creo que este espazo, pola súa propia natureza, permite achegarse, independentemente do contido concreto de cada proposta, a unha forma de entender a comunicación e o que temos que escoitar completamente diferente. As mulleres somos perigosas porque somos mulleres opinando, pero en realidade a opinión debería de ser algo no que nos mollemos e algo no que afondemos en temáticas que intentan aportarlle un punto de vista crítico ou un punto de vista novo á sociedade. Yo no me fui por sincera, no me fui por eso. Las mujeres cuando opinamos somos peligrosas.
Pero tamén despois é unha forma de achegar a realidade de todas esas mulleres as que nos dedicamos á comunicación ou non medramos, como é o caso de Olga Bizo, de María Escario, Rosa María Calaf, que vos vistes aí, e que medramos vendo a súa cara, escoitando a súa voz, vendo o mundo a través dos seus relatos, e é unha forma de achegarnos ás duras realidades que elas tamén viviron, non? Ese espazo de seguridade que ali se crea é para o público, pero tamén é para quen ocupa escenario. Olga Biza contounos aquí como ela foi, vou dicir, depurada, non? Da televisión na que traballaba por unha cuestión moi política, a verdade. Entón, tamén achegar esa realidade aporta moitísimo a quen está ali, porque é unha forma de coñecer tamén pois que incluso a quen tives como referente as cousas costaronlle moito, non? E que iso se comparta ali de ti a ti é moi valioso. Parece que vos estou intentando convencer para que veñades a próxima edición. Sí, tamén quero conseguir eso, pero o que eu quería realmente era que entendera deso que supón un espazo como este que levamos 9 anos construindo desde un lugar chamado Pontevedra, desde o público, que para nós é moi importante e crédeme que temos que facer equilibrios moi complicados, porque o 2018 ata agora houve eleccións varias e cambios políticos e administracións coas que nos temos que negociar e convencer para que apoien desde o público un proxecto que nos últimos anos é máis difícil sacar adiante e quería compartir con vos, e a única forma de compartir o que supón este foro, o que representa e o que traballamos desde el é escoitando as voces das persoas que ademais non só están no escenario, senón e sobre todo están no público. Así que moitísimas grazas por escoitarme. Síntome un pouco intrusa aquí porque nin son teórica, nin son investigadora do feminismo, nin son estrictamente unha persona activista ou que lidere unha organización feminista, pero sí que creo no feminismo e na perspectiva de xénero para traballar desde a miña profesión, que é o xornalismo, e eu estudiei xornalismo porque quería cambiar o mundo. E anos despois sigo pensando que sí que cambiamos o mundo con cousas como esta. Desde logo, o mundo desa cidade e das persoas que ali veñen conseguimos que se mire de outra maneira e moito máis reivindicativo, así que eu de aí non me vou apear. Grazas por escoitarme. Maravilloso o traballo destas dúas mulleres. Agora é o seu turno de preguntar, de opinar, suxerir o que Por alusión a Carolina Celtar, muller que opina perigosa. Pero, bueno, vou dedicarme aí a Susana para intentar poner en valor o traballo que fan, porque evidentemente ao contexto de mulleres que opinan levan a referentes, pero tamén dá a oportunidade a unha xornalista que leva 20 contratos en 10 anos de inaugurar o foro, falando de xornalismo local, perspectiva feminista. Me emocionaste, gracias. Poder inaugurar ese foro nesas condicións que non eres ninguén, non se queda por exponer de xornalista de tal medio, porque a túa baixa remata en X meses. Co cal, elas dúas puideron ver, non sei, o traballo ou algo, e chamarme para inaugurar ese foro foi para mí un punto de inflexión, ademais de crear un cuarto propio comunitario no que podemos rajar e darnos a gusto, eso por unha banda, pero logo tamén está importante de convocar o premio. Convocar o premio de mulleres que opinan significa que o mellor que podas presentar un artigo inédito, porque nos xornais, medios de comunicación, non dese espazo, as mulleres seguimos, sí que se avanzou, é verdade, o Diario de Pontevedra aí fixo un traballo moi importante, pero en outros sitios non temos espazo, poder mandar un artigo de opinión inédito que gañes e que alguén diga en relación, pois bueno, igual podes opinar, claro, porque non o ven por si mesmo, non? Co cal, estas iniciativas resultan fundamentais. Así que grazas e moitos anos de vida. Grazas por dicilo, porque ao final o foro non tería sentido se non muda cousas, non? E eu sí que creo que, polo menos, o valor que as xornalistas locais temos sobre nós mesmas, non? O valor que lle damos, o traballo que facemos, ou as barreiras que somos capaces de derrubar para intentar conseguir algo máis, a autoestima que reforzamos, para min xa é un cambio maravilloso, non? Conseguir eso co foro no trasano e facer pensar tamén, cando menos a prensa local, non? Porque diste, o Diario de Pontevedra sí que avanzou moito niso, probablemente é o xornal de toda Galicia no que máis sinaturas de muller teñamos facendo opinión. Eu non creo que sexa casualidade, penso que é o xornal dunha cidade na que se fala de feminismo sin problema, non? Desde a administración pública que
que o goberna desde o Concello de Pontevedra e é a cidade que acolle un foro como este, non? Entón, non creo que sexa casualidade que a cabeceira local por excelencia de Alí sexa que teña máis sinaturas de muller facendo opinión. Creo que realmente crear espazos para a reflexión, para a crítica, para a reivindicación, move os marcos, non? Por iso creo que é a única forma de seguir como avanzar nestes retos que nos quedan, pois seguir movendo os marcos desde a palabra, desde a reflexión, desde a creación de espazos nos que o feminismo estea na base e falemos da vida e de todo o que nos atravesa. E sí, e nos sempre inauguramos o foro, quero decir, para nos é espectacular poder pechar con Rosa María Calaf, con Olga Biza, pero nós, iso desde o inicio, sempre inauguramos o foro cunha xornalista local, sempre, iso sempre foi así. E sempre vai seguir sendo así. Grazas por dicilo, Carolina. Silencio. Nada máis? No, bueno, simplemente quería, y con poco de esta organización, agradecer, bueno, son dos persoas que non só admiro, sino que quero, non? As tres persoas nesa mesa. Entón, quería agradecerle a Daisy que hoxe ten o festival, que quería que está agora mesmo montando mirando por tus narrativas, que sei que está moi nerviosa hoxe, que apresionei moitísimo. Quería agradecer que estivera aquí no día máis importante do ano para ela, non? Claro. Acompañarnos. Que eu sabía que tens que estar, sabía que ia sido ben, así que sigo admirándote cada vez que escoito un pouco máis e facer este reconhecemento de que sei que hoxe non era un día para estar aquí, mas silente o día de... A mí non sei se me convencerías, o Día das Mulleres, que opinas? Sabes, Sí. Poucas horas vai a ter as 6 no escenario, que este aquí, así que... Bueno, pero así mira canta xente vai a ir que non iba a ir agora. E levámonos para lá e pedir tamén desculpas a seguinte conferencia que non podemos quedar porque temos que levar a Daisy a dirigir o seu breve. Así que nada, gracias. Bueno, un aplauso, non?